Eu empecé a escribir en galego no ano 1979. Recordo non tanto porque teña boa memoria, senón por un acontecemento que me levou a iso. E foi un concurso infantil de narración que convocou a Asociación Cultural da miña vila, a Asociación Cultural A Estrada. Aquela convocatoria animoume a escribir un relato e máis que iso, abriume unha ventá e ensinoume que era posible escribir en galego e que por algunha razón eu de alí en diante quería facelo, quería seguir escribindo en galego. Foi o que anos máis tarde creo que se pode considerar unha revelación, a revelación de que a cultura na que eu quería instalarme era a cultura galega. Corría o ano 1979. Gústame recordar esta historia especialmente porque creo que é necesario reivindicar o labor que desenvolveron tanto as asociacións culturais como algunhas figuras senlleiras, mestres, mestras, que termaron da cultura galega nun momento no que non había absolutamente nada, e non só termaron dela, senón que tamén foron quen de transmitírnola ás nenas e aos nenos daquel momento.